Con só descargar unha aplicación, Inventrip, pódese planificar unha viaxe no móvil en tan só tres pasos. O primeiro, crear unha axenda de viaxe, organizada en carpetas por días, restaurantes, roteiros, ademais de navegar e seleccionar lugares a visitar. A partir de xa isto é unha realidade en Sanxenxo. Trátase do primeiro concello galego en contar con esta sinalización turística intelixente que se presentou esta mañá. Es aplicar las nuevas tecnologías a la información para el turista, pero además también a la información para el propio vecino, ¿no? Porque, bueno, a través de esta plataforma Inventrip vamos a dar información muy detallada de qué es Sanxenxo, qué visitar, playas, miradores, zona cultural, zona deportiva incluso. Es verdad que el turista hoy es un turista digital y viene con su smartphone y quiere tener esa información en su teléfono móvil, ¿no? ¿Qué información hemos introducido en la plataforma? Pues todo el potencial turístico. Como decía el concejal, estamos trabajando en incluir también todo su potencial, que es mucho, es de servicios, de alojamientos, de restaurantes. De momento haberá cinco puntos no concello onde conectarse, pero agárdase ir aumentando a información dos lugares máis turísticos. Si entramos en mis viajes, pues tenemos un viaje configurado y aquí vemos, pues, mi viaje, cultura, naturaleza, actividades, vemos toda la información que tenemos en este viaje y, lo que es muy interesante, bueno, la localización de las distintas playas, es que puedo compartirlo, por ejemplo, por las redes sociales. A intención de converter Sanxenxo en destino turístico intelixente supón aumentar a competitividade mediante un maior aproveitamento dos seus atractivos, a creación de recursos innovadores e unha distribución que finalmente impulse o desenvolvemento sostible e facilite a interacción co visitante. O único que hai que facer para desfrutar desta tecnoloxía é ser un turista digital e descargarse a aplicación Inventrip no seu dispositivo móvil.